Os fondos Next Generation foron o eixo principal dunha xornada presencial desenvolta ao Senaceo. A Confederación organizou esta sesión sobre oportunidades para as empresas nos fondos Next Generation, que contou coa participación na súa apertura da presidenta da CEO, Marisol Novoa, e as explicacións do director do IGAPE, Fernando Guldrís, e o subdirector de proxectos tractores do IGAPE, Santiago Álvarez, ademais da chega da experiencia práctica do conselleiro delegado de UMBI, Eloy Pérez. No mesmo acto, repasouse tamén o mapa de apoios ás empresas da Vicepresidencia Segunda e Consellería de Economía, Empresa e Innovación.